que no era capaz de levantarse para ir a pasear con sus amigos. Cada noche iban a despertar, pero él se daba la vuelta y seguía durmiendo. Soñaba con murciélagos y con arañas. Y así, la noche de Halloween, todos los vampiros salieron a dar carreta, menos Había unha vez nun bosque moi oscuro un rapaz que se había perdido polo bosque. De repente escoitou ruídos de ramas. As follas dos árbores movíanse. Non sabía o que podía haber aí e tiña moito medo. Solamente quería que o viñeran a buscar. De repente, detrás dunha árbore, saiu... Que saiu a min? Un nerceco feliz. E que lle fixo, rapaz? Que fixo, rapaz? Comió un dinosaurio más pequeño. E o neno que fixo? No, un dinosaurio un poco pequeño. Pero o neno que había no bosque que facía? Correu, porque tiña moito medo. Como corremos? Encantaban as arañas. Pero, onde ela vivía, había moi poucas. Entón, chegou o esqueleto brando que vivía nun castelo moi grande. Como era de grande. E no castelo de Brando había moitas arañas e regaloullas todas a Carla. Pero na casa de Carla, no seu horto, estaba cheo de ricas cabazas redondiñas. E as arañas todo o rato lle querían zampar a cabaza, querían zampala. Entón, chegou unha bruxa moi malvada, chamada Andu, e fixolle un conxuro ás arañas para que se foran. E dixolle: patatapum, arañas, marchade de aquí. E que fixeron as arañas? Se fueron. Correron. Ata que se encontraron unha personaxe no bosque insólita, terrorífica. Nunca na vida habíamos visto cousa igual. Era a Mini. Encantáballe ter amigas. E quería ter unha amiga bruxa. E encontrou unha moi pequeniña e moi risueña, que se chamaba Aileen. E as dúas xuntiñas marcharon e viviron xuntas para sempre nun castelo grande. Ata que un día chegou o vampiro sangriento e revoltoso que quería morder. ¿Y que se van a convertir en vampiros? Quería morder a Mini. Y sí. E chuparle a sangre. Quería morder a mí. A Bruce Lee. E comerle a sangre. Pero, ao final, os tres fixéronse amigos e queríanse moito, e colorín colorete, este conto
vaca, oh